Ben, os propietarios recibirán o xusto precio do solo conforme marca a normativa legalmente establecida. A valoración ven establecida nun Real Decreto do ano 2011 que como consecuencia da Lei Estatal do ano 2008. É unha normativa estatal de obrigado cumprimento para as comunidades autónomas, polo tanto, é unha normativa obrigatoria tamén para Galicia. Esta valoración non é discrecional, non é arbitraria, non depende do alcalde, non depende da conselleira, non depende do presidente de goberno. Esta valoración depende do que está establecido nesa normativa básica de carácter estatal. Non é a Xunta que marca os precios. Esta norma estatal di que a situación destes ámbitos é situación básica de rural, así o define, porque está reservada para a súa transformación mediante urbanización. É dicir, todos os solos urbanizables recollidos no planeamento, segundo esta normativa estatal de valoración, ten a situación básica de rural, os efectos da valoración desa expropiación. Esta norma estatal que establece esa valoración mediante capitalización de rentas reais ou potenciais da explotación existente na mesma. Tendo en conta que unha cousa é a valoración do solo e outra cousa é a valoración das posibles construcións que existan, tales como muros ou como árbores que haxa na propia parcela. Pero, tendo en conta que estes propietarios son propietarios dese ámbito que non foi desenvolvido mediante procedimento correspondente de plan parcial, hoxe vimos anunciar unha posibilidade que teñen estes propietarios se así o desexan. Porque o que quere a Xunta é darlles participación a todos os propietarios do ámbito que así o desexen. É dicir, estes propietarios poderán participar no desenvolvemento dese ámbito coa Xunta de Galicia, en colaboración coa Xunta de Galicia, para o cal abriremos un plazo para presentar solicitudes. Antes de entrar a explicar polo miúdo que supón esa fase de adquisición, esa expropiación, quero recordar que o máis importante é que todos estes solos contan como a clasificación de urbanizable nos respectivos planeamentos municipais. Isto é, non é solo urbano. Se fose solo urbano, bastaría con pedir licencia para edificar, pero non hai solo urbano onde construir. Non é solo rústico, porque se fose solo rústico non poderíamos aprobar unha figura de desenvolvemento que permitise a construción. En solo rústico non se pode aprobar un plan parcial para desenvolver o ámbito. É solo urbanizable, é dicir, é o solo que o Concello elixiu para desenvolver, para que a cidade creza nese ámbito, para a súa transformación pertinente. É o solo que se destina ao crecimento da cidade, pero que previamente ten que aprobarse un plan parcial, que urbanizarse para despois poder edificar. Sen esa aprobación parcial, sen esa urbanización non se pode construir absolutamente nada neses solos. É dicir, a día de hoxe non é posible construir absolutamente nada neses ámbitos. Quero destacar tamén que eses ámbitos clasificados como urbanizable foron elexidos porque levaban moitísimos anos recollidos nos respectivos planeamentos. Nalgún caso, máis de 40 anos como de urbanizables en que fose desenvolvido, sen que nunca ninguén iniciase ningún proceso de desenvolvemento. Quero recordar tamén que non podemos esquecer as obrigas que exixe a normativa, dereitos, deberes e obrigas de cada un dos propietarios titulares deses ámbitos, que pasan por transformar ese solo, que pasa por xestionalo e urbanizalo para poder construir. As obrigas destes propietarios, como decía, é asumir estes gastos de urbanización que lle correspondan, teñen, lóxicamente, que destinar a edificabilidade a construción da vivenda para que está prevista a parcela e terán tamén a obriga de solicitar a licencia urbanística e de iniciar as obras nun prazo que se fixará na propia resolución. Non debemos esquecer que a finalidade destes proxectos de interés autonómico é poñer solo no mercado, pero a finalidade última é que se construan as vivendas sobre ese solo. E, por tanto, en este proceso temos que garantir que as vivendas se van a construir en uns plazos adecuados que permitan satisfacer a demanda que pretende cubrir estes proxectos de interés autonómico. Por tanto, ademais destes gastos de urbanización, lóxicamente, teñen que asumir uns plazos de execución das vivendas. No caso de que exista un incumprimento, pois conlevará novamente a expropiación dos terreos.